dentro da pesca. Ben, a segunda etapa, o que podemos, digamos, aí en 1973, prodúcese unha fenda na trayectoria de Pescanova como dentro da economía mundial. Iníciase o que sería o primeiro shock petrolífero, que despois se continuará co segundo no ano 79 e que en realidade abre unha crise que con maior ou menor intensidade se prolonga para comenzos dos anos 80. Pero precisamente a apertura desta crise cambia o modelo pesqueiro. Primeiro, os custos variables, os custos deixan de ser baixos e pasa a ser unha situación de custos elevados, tanto os variables, é dicir, enerxía, man de obra, input, redes, etc., todo o que entra na actividade pesqueira, como no que é o capital fixo, non? É dicir, se deixa xa de subvencionar, se sigue uns anos, pero se deixa de subvencionar a pesca nos termos que se facían. En segundo lugar, as augas deixan de ser libres, por lo tanto, os recursos xa non se poden acceder fácilmente. Se estenden as chamadas zonas económicas exclusivas, as 200 millas, e comenzan a terse que negociar pois sociedades mixtas, licencias de pesca, etc. É dicir, por lo tanto, desaparece ese libre acceso aos caladores, non, os recursos. Isto que provoca? Que algúns países do norte, como por exemplo Noruega, Canadá ou Islandia, que teñen os recursos moi próximos e moi abundantes, desenvolvan as súas flotas pesqueiras e comecen a converterse en exportadores tamén directamente. E a maior parte dos países que eran exportadores de peixe do norte, Gran Bretaña, Francia ou España, Xapón mesmo, convértense en importadores de peixe. Nun momento, ademais, en que, sobre todo, de finais dos anos 70, en que o comercio internacional se liberaliza e nun momento en que se ve favorecido porque se estende a containerización do transporte, se abarata, digamos, ou se estende a rede de frío, unha rede de frío global. En cuarto lugar, se produce outra cuestión, outro proceso, que a relación de intercambio peixe-carnes deixa de favorecer o peixe e pasa a favorecer as carnes. Esta relación desfavorable que se produce sobre todo nos principais mercados, en Estados Unidos ou en Xapón, por exemplo, o que fai é que presiona para que o sector pesqueiro busque especies baratas para a venda, que sustitúan as existentes. É dicir, se abre unha búsqueda de novas fronteiras pesqueiras, de novas fronteiras pesqueiras. En último lugar, os grandes grupos multinacionais mundiais, alimentarios, Nestlé, Unilever, Marua, Michiro, Yoyo, etc., pois intensifican os seus intereses nos produtos pesqueiros, comenzan a invertir na actividade pesqueira, compran esas empresas pesqueiras e, digamos,
tamén participan na constitución de sociedades mixtas. Os que antes se mantiñan no marxen agora participan directamente. Pescanova, nos anos 70, para Pescanova, os anos 74-75 son anos moi malos. A suba dos combustibles, a inflación, a suba dos suministros, unha suba dos custos laborais nunha conxuntura moi conflictiva, porque é xusto no momento de cambio de régimen político, as medidas que toma a administración de control sobre precios dos alimentos para conter a inflación incluen todos os que son os produtos congelados, a recesión do mercado xaponés, que simplemente fai desaparecer a división de Canarias de Pescanova, e como mostra que en 1973 Pescanova pasa a exportar 20.000 toneladas, a 1975 que exporta nada máis 2.400. É dicir, queda reducida a 10ª parte. Nesa situación, en 1975-76, Pescanova podemos decir que está nunha situación de quebra técnica, así o considera a prensa de negocios, e incluso fálase dunha absorción polo INI, polo Instituto Nacional de Industria. Pero nese momento, digamos, se producen milagrosamente non, pero producense, digamos, dos feitos decisivos. Primeiro, en 1976, Víctor Moro, que era xerente de Pescanova, deixa o seu cargo e pasa a ocupar o de director xeral de Pesca, no cal está hasta 1977. E despois pasa, digamos, se reorganiza o Ministerio, e pasa a ocupar a subsecretaría de Pesca e Mariña Mercante ata 1979. É dicir, que as portas giratorias se estaban inventadas. E promulga toda unha serie de decretos, en realidade Víctor Moro é un gran coñecedor de, eu lle teño moito aprecio polo Tarrazosa, pero... Que? Porque era ricadero. Bueno, non por eso, despois xo con Víctor Moro promulga toda unha serie de decretos que son claves para o pescado. O primeiro, afecta a todos os decretos, afectan a todo o sector, hai un exceso de flota, por lo tanto, é o decreto de especie da flota, non? É dicir, por cada barco que se despeza se dá unha prima, etc. Pero, a través dunha mangancha, se consigue que o Galicia tamén reciban esas primas. O Galicia, en realidade, era un barco mercante, estaba na lista de mercantes, entón non podía recibir axudas para a despece da flota de pesca. Pero, de casualidade, cambia de lista. E recibe 80 millóns de pesetas por ese barco. A outra é a de sociedades mixtas, que vai a marcar sociedades mixtas e acordos con países, que marca todo o que será o desenvolvemento do sector. Tamén parece ser que ten unha certa trampa, porque ten efectos retroactivos. É dicir, concede as axudas a aquelas empresas que xa tiñan tamén sociedades mixtas. Claro, como en España non había moitas empresas que tiveran sociedades mixtas, en realidade nada máis había 3. Unha era Álvarez Entrena, que desaparece, acaban perseguido, acaban buscado en Argentina por asesinato. Outro é Sapig, unha empresa que se chamaba Sapig, de Alberto Barreras, e a terceira é Pescanova, que era que máis empresas tiñan mixtas. Entón, daban toda unha serie de axudas por exportación de barcos, é dicir, que Pescanova recibía por os barcos que exportaras 4 anos antes.
Entón, bueno, hai toda unha serie de protestas no Congreso dicindo que aquilo favorecía claramente a empresa de onde viña, non? Pero él solemnemente dixo que mis manos pecadoras non intervinieron en el hacer. Foron as súas palabras. Checan a entender. Ben, despois promulga un decreto sobre o capital circulante para conceder créditos que o estaban demandando todos os armadores para, de tal forma que o que sería a circulación, o que sería, digamos, todo a aportación de capital para a actividade normal, habitual, pois se pudera levar a cabo de forma, porque era moi difícil, todos os problemas, porque subían moito os tipos de a crisis bancaria e os tipos de interés. Ben, a marxen de todo, e a parte desto, Pescanova, según os seus balances, vai a recibir 163 millóns en subvencións públicas entre 1976 e 1979, a parte das outras cuestións. Ben, o segundo feito que se produce, que me parece que ten máis trascendencia, é que en 1976, ou polo menos tanta, en 1976, Alfonso Paz Andrade é nomeado novo conselleiro delegado de Pescanova. Podemos falar de quen é Alfonso Paz Andrade, que é o fillo de Valentín, a parte de Valentín Paz Andrade, pero establece toda unha estrategia que, digamos, para sacar a Pescanova da situación na que está. Unha forte reducción de custos, incremento da multinacionalización, unha externalización da produción, un aumento da diversificación da distribución e do marketing e unha reducción de plantilla. O traballo non é doado, sobre todo porque, bueno, non era un momento de conflictividade moi forte. Como reestructura a flota? Basicamente, as unidades máis vellas pois as vende, devolve barcos que os explotaban en arrendamento e aumenta os barcos máis modernos da empresa, os congeladores, factorías de arrastre por boca, non? Que son os que usaban os máis modernos, non? Disto, a consecuencia é que o peso da flota no activo de Pescanova pasa dun 90% en 1973 a un 16% en 1986. O segundo é o incremento da multinacionalización. Os primeiros momentos de multinacionalización de Pescanova están orientados aos mercados, a obter un oligopolio sobre os mercados, porque o mercado español pois, ten problemas. Agora se busca obter recursos, é dicir, a través de buscar novas especies para competir coas carnes, especies baratas, non? E a especie barata que, digamos, principal vai ser a merluza austral, que está en todo o hemisferio austral. Pescanova vai establecer plantas procesadoras, xa tiña e as amplía, pero en toda unha serie de sitios claros, Sudáfrica, Namibia, Australia, Chile. E cando os estados deciden, en certa medida, privatizar os recursos pesqueiros, eles están nunha posición, atópanse nunha posición óptima. Cando se implantan as chamadas cuotas individuais transferibles, que non son máis que o Estado, a través se supón que da investigación pesqueira
decide un volumen de captura sobre a poboación de peixe existente, determinado volumen de captura posible, pois o que fai é repartir eso según as empresas que actúan. Pois ben, en 1980, que é cando implanta Sudáfrica, Pescanova obtén o 48% da cota de pescado. En Namibia, que é un caso triste, en 1989 o 31% da cota de pescado. En Chile, que se implanta máis tarde, porque a pesquería é aberta, recibe en 1990 o 50% da pescada austral Hopi e o 53% da de congro dourado, que aquí en España le chamamos merluza rosada. Porque non existe tal merluza rosada, senón é congro dourado. E ademais dominaban a través de alianzas con outras empresas pois a cota de pescada en Nova Zelanda e en Australia. Isto é importante porque en 1986 Pescanova crea unha alianza en Nova Zelanda con Fletcher & Fishing e cunha comercializadora danesa que se chama Rabbit Fish, que ten como finalidade comercializar peixe en Europa. Porque os supermercados europeos, as grandes cadeas de supermercados europeos, despois do colapso da pesquería de bacallau de Canadá,